Co obxectivo de mellorar a capacitación digital dos adultos e afondar no manexo das aplicacións móviles que permiten realizar distintas operacións e trámites en liña, o Concello de Ribeira organizará cursos en todas as parroquias do municipio. Estarán impartidos pola Asociación Cibervoluntarios grazas a un convenio co Ministerio. Este tipo de cursos fanse en colaboración ca Asociación Cibervoluntarios, que é unha asociación que ten un convenio co Ministerio e nos permite levar a cabo este tipo de cursos en Ribeira. Os cursos teñen como fin a utilización de apps, como acabo de decir, de tipo bancario ou que a xente maior poda desenvolverse cun teléfono móvil ou cunha tablet ou todo este tipo de aparatos para que podan facer un uso normalizado e perdan o medo a empregalos de forma habitual. As primeiras sesións terán lugar esta mesma semana en Corrubedo e continuarán ata maio polas distintas parroquias nunha primeira rolda, xa que está previsto darlle continuidade en novas edicións. O día 11 de xaneiro en Corrubedo e o día 12 en Corrubedo. Son dúas sesións por cada curso. Os grupos serán de entre 8 e 12 persoas que van a ter este curso e serán de modo presencial. A xente único que ten que levar é o aparato con que quera aprender a utilizar pois un teléfono móvil ou unha app, unha tablet ou algún tipo de incluso ordenador co que queiran eles aprender a desenvolverse. A matrícula é de balde, pero é preciso inscribirse previamente no teléfono 981 87 6043 ou a través do enderezo electrónico cemit.ribeira@xunta.gal.